Son Carlos Parrado, falo no nome da Asociación de Veciños da Aguas do Orzán e quero decir que a disculpa que nos poñen para chegar a esta situación tan injusta e tan esperpéntica é dos medios de comunicación, os creadores de opinión, que a culpa é nosa porque vivíamos por riba das nosas posibilidades. Esa é unha falsedade das máis grandes que se poden inventar, porque antes da mal chamada crise, a débeda pública do Estado español rondaba o 40% do PIB. Hoxe ronda o 100%. E ronda o 100% despois do rescate á banca, ás autopistas, ás grandes constructoras, etc. Así pois foron logo as grandes empresas as que viviron por riba das nosas posibilidades tamén, da deles e máis da nosa. Pero agora temos que pagar nós. E aproveitan esta situación para facer negocio coa sanidade pública, coa educación, coas axudas sociales, etc., etc. O sistema capitalista acabouse a construción privada e a construción pública e teñen que seguir facendo negocio. E queren facer negocio coa sanidade, insisto, coa educación, porque din que non hai diñeiro para as públicas, porque despois para os colexios do Opus, etc., etc., é así. Así que os que menos culpa temos é o povo e as clases medias, e moito menos ainda os inmigrantes que veñen escapando da fame, en moitos casos perseguindo a riqueza dos seus propios países de orixe.